O chocolate é un dos produtos que máis se encareceron nos últimos anos e tal vez por iso tamén dos que máis se furtan nos supermercados en Galicia. Nalgúnas tendas xa están tomando medidas. O dos chocolates no súper é o corredor da tentación para os larpeiros e semella que agora tamén para os alérxicos a pasar por caixa. Nalgúns supermercados, tamén galegos, os furtos deste produto leváronos a poñerlle alarma. Metido en cajas de seguridad con alarma. Todo. Con cajas de seguridad con alarma. Os clientes, sobre todo sorprendidos, porque malia que os prezos subiron, hai produtos máis caros no súper. Me parece una locura que lleguemos a esto. Me parece increíble que la gente robe el chocolate, la verdad. Es increíble, no sé. Xa pasara co aceite, antes co polvo e mantense noutros artigos como queixos ou bebidas alcohólicas. Mismo en Brasil, donde tenemos cosas más peligrosas, no miramos cosas como esta. Entonces, para nosotros nos parece extraño. Os mercaderes pensan que é unha forma de protexernos, ao final é protexernos sempre. A economía é circular. Dende os supermercados recoñecen que en cada zona teñen que protexer uns produtos máis que outros. 2 de cada 3 furtos son cometidos por autores reincidentes.